Con barullo e a grito pelado, os emigrantes retornados do Barbanza, Muros e volveron a tomar as rúas de Ribeira esta mañá para lotar polos seus dereitos. Un ano despois, decenas de homes e mulleres de toda a comarca seguen a manifestarse e farán no ato conseguir que Facenda retire as sancións. Lembramos que se trata dunha problemática que comezou fai varios meses en o que dende as administracións se reclama con multas de até varios miles de euros aos retornados que non declararon as pensións obtidas no estranxeiro. A manifestación, como ata agora, acudiron varios integrantes do Bloque Nacionalista Galego de Boiro.